Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves día 21 do mes de maio na radio, na televisión de Cerceda, e se queren seguirnos por internet tamén poden facer en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois hoxe lle falaremos do que haberá todo esta fin de semana con varias festas e eventos, en este caso tanto sábado como o domingo, e xa as festas comenzarán mañán venres. Tamén falaremos de o verán saudable, esa actividade que se pon en funcionamento xa a partir do 11 do mes que ven. Falaremos de un contacontos que haberá mañán venres en Cerceda con merenda. Recordamos tamén que o Concello abriu o plazo para anotarse nos campamentos de verán, para a conciliación da vida familiar e laboral, e tamén para o Bos Días Cole para o próximo curso ca mesma finalidade. Falaremos de limpeza de fincas para prevenir incendios e tamén da apertura do parque acuático, así como da renovación de plazas nos cursiños de natación, que neste intre se atopa aberto plazo para novas plazas. Por último, tempo para mañán, de novo tempo anticiclónico, algo máis de nubosidade, pero temperaturas seguirán subindo, chegando a valores que xa serán máis propios do verán. Mañán venres comenzan as festas en Encrobas, tamén as festas do Espírito Santo na Silva. Comenzando polas festas en Encrobas, mañán venres, logo o sábado e o domingo terá lugar en Pontoxo, ali todo centrado, as festas na honra a Virxen da Peregrina e de Santa Lucía en as Encrobas. Mañán venres haberá xa unha gran verbena onde estará a Orquesta Costa Dorada. O sábado, pasado mañán, hai unha misa solemne a 1 da tarde na honra a Virxen da Peregrina e na sesión vermú e na verbena do sábado estará a cargo do grupo Tic Tac. O domingo 24 hai misa solemne a 1:30 da tarde na honra a Santa Lucía e logo na sesión vermú longa, estará o grupo Benecuai. Aí péchanse as festas de as Encrobas esta fin de semana. E tamén mañán comenzan as festas do Espírito Santo na Silva, que terán 4 días de festexo, incluído o luns, como é xa tradicional. O mañán, xa venres día 22 na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, haberá xa unha gran verbena mañán. Estará Disco Móvil CDC, pero estará a Orquesta París de Noia, unha das orquestas máis subliñables, máis destacadas do panorama galego. O sábado na Silva hai verbena tamén con Disco Móvil Impacto e o DJ Nian Noe, e estará a Orquesta Los Satélites na verbena do sábado. O domingo hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais. Hai misa solemne a 1 da tarde, seguida da procesión. Haberá pasarrúas e sesión vermú infinita, con pinchos incluídos, coas orquestas, en este caso estará a Orquesta Atenas, o domingo. E o luns que ven, día 25, hai misa a 1 da tarde e a continuación terá lugar o quinto xantar popular do Espírito Santo na Silva, baixo carpa no campo da feira, donde haberá sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Ata hoxe xoves poden aínda retirar os tíckets nos establecementos colaboradores ou con calquera membro da Comisión de Festas do Espírito Santo. Hai de menú lacón a feira, pulpo, churrasco mixto, postre, bebida e café, todo a cargo da pulpeira Luis Guerra. O precio é de 38 euros por persoa en adultos e 18 euros de 6 a 11 anos. Os máis pequenos será gratuito. Eso todo nas festas do Espírito Santo na Silva tamén esta fin de semana. E outra cita importante esta fin de semana é este sábado, día 23, pasado mañán, festa social da terceira idade de Cerceda, que supera un ano máis os 700 anotados. O plazo xa está pechado e imos a lembrar a todos aqueles que xa están anotados que teñen que estar ali se queren xa a partir da 1:30, porque a partir das 2 xa comenzará
o xantar. Todo na polideportiva de Limeixa no Piñeiro, onde se ven facendo nos últimos anos e donde evidentemente considérase que é o mellor sitio para poder facelo. De menú van a ter lacón afumado estilo feira. Haberá pulpo a fartar, xarrete con patacas e guarnición, de postre, tarta mil follas e xeado, café con gotas, bebidas, viño, refrescos, etc. Como decimos, se alguén ten algunha dúbida, pode chamar ao teléfono de Servicios Sociais do Concello, que é o 981 68 60 68, ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello. Ademais dese gran xantar, haberá tamén música e sorpresas. Mais temas, falamos da actividade verán saudable. O Concello de Cerceda activou un ano máis o verán saudable, que é unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, tamén no Xardín Botánico e no Paseo Fluvial. Van a ser martes e xoves e poden elexir 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 ou outro de tarde de 8 a 9. Os precios é de 13 euros para os adultos e de 9 euros para os que sexan maiores de 65 anos. Haberá andainas, haberá zumba, xogos tradicionais, aquallín ou ximnasia de mantemento, entre outros. Van a comenzar xa o xoves día 11 do vindeiro mes de xuño e vai a rematar o 3 de setembro. O prazo de inscripción vai a estar aberto ata o venres 29, venres da próxima semana, e poden anotarse no rexistro do Concello, na planta baixa, ou pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Si teñen que calquera dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68. Recordamosles tamén aos pequenos da casa que mañán venres hai un contacontos con merenda na Biblioteca Municipal de Cerceda. Será ás 5:30 da tarde. Tomen nota, mañán venres na Biblioteca Municipal de Cerceda ás 5:30 da tarde, contacontos con Joshua Kenneth, co seu espectáculo Leer para Creer, un espectáculo de ilusionismo de aproximadamente 45 minutos para nenos e nenas a partir de 4 anos, que mezcla lectura e maxia para descubrir o arte do imposible. Lembren, mañán na Biblioteca Municipal de Cerceda, para os máis pequenos da casa, a partir de 4 anos, Joshua Kenneth, ca seu espectáculo Leer para Creer, ás 5:30 da tarde. Agora falamos dos campamentos de verán, porque o Concello de Cerceda xa pon en marcha as anotacións para os campamentos de verán que se levan a cabo ao longo da época estival, nas vacacións, para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo do verán, pero tamén para conciliar a vida familiar e laboral das familias. Estes campamentos de verán que organiza o Concello de Cerceda serán 2, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata 14 anos. O plazo vai a estar aberto ata o 16 do vindeiro mes de xuño e se ofertan varias quendas. Hai unha primeira quenda que será do 26 de xuño ao 8 de xullo, a segunda do 9 de xullo ao 22, a terceira do 23 de xullo ao 5 de agosto, a cuarta do 6 de agosto ao 19, a quinta do 20 de agosto ao 2 de setembro, esa sería a última quenda. Hai campamento en Cerceda e na Silva. Os horarios pois serán de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, pero existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente xente anotado. O precio por quenda mantense nos 50 euros ou 70, dependendo do horario, e os irmáns na mesma quenda pagarían 30. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña, e tamén terán merenda a media mañán. En calquera caso, en Cerceda vai a ser no centro cívico e na polideportiva, mentras que na Silva vai a ser no local social e no colexo. O plazo para inscribirse vai a estar aberto ata o próximo 16 de xuño. Poden facelo no rexistro do Concello de Cerceda na planta baixa ou pola sede electrónica. E tamén abriu o plazo para anotarse no Vos Días Cole, que tamén é outra actividade
en este caso outro servicio que promove o Concello de Cerceda para a conciliación da vida familiar e laboral, para que nenos e nenas podan ir ao colexo antes do horario lectivo para estar atendido por monitores, incluso tamén almorzar. Poden inscribirse neste programa o Bos Días Cole para o vindeiro curso escolar 26-27, e poden inscribirse ata o venres 5 de xuño. Ese sería o plazo, ata o venres 5 de xuño, tanto no colexo de Cerceda, que ten un horario de 7:30 da mañán a 9:30, ese horario para o Bos Días Cole, como no colexo da Silva, que sería de 7:30 a 9 menos cuarto, con servicio de monitores e de almorzo, como decíamos antes. O plazo rematará o venres 5 de xuño. Poden facer a reserva pola sede electrónica ou no rexistro do Concello, na planta baixa. E se teñen algunha dúbida, insistimos no teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68, ou poden achegarse presencialmente á terceira planta do Concello polas mañáns. Máis temas, falamos da limpeza de fincas para prevenir incendios. O Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manterse nunha franxa limpa de 50 metros ao redor de solo urbano, de núcleo rural, de núcleo urbanizable, de edificacións ou vivendas illadas, de urbanizacións ou de parques e de instalacións industriais ou depósitos de residuos. Nesa franxa non poden existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o medio natural. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao Departamento de Medio Ambiente do Concello no teléfono 881 04 67 76 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente. Xa queda pouco, o próximo 10 do vindeiro mes de xullo, en apenas 2 semanas, abre o Parque Acuático de Cerceda, reabre o Parque Acuático de Cerceda. Decir que o Concello xa se encargou a través das concelleiras Cristina Capelán e Catrina Queijo de achegarlle aos centros escolares entradas a cada un dos alumnos, invitacións para o Parque Acuático. Un parque acuático que abrirá o 10 de xuño, que é mércores, e como novedade principal é que haberá suba de precios nas tarifas de 2 euros por entrada, salvo as de nenos ata 4 anos. Incrementos tamén serán nos abonos, tamén serán, en este caso, en abonos semanais, público xeral, tarifa básica, etcétera, etcétera. Dende o Concello sinalan que esta actualización de precios é a primeira que se leva a cabo dende fai 4 anos. O Parque Acuático pechou a pasada campaña con máis de 136.000 visitantes. E recordamos tamén a todos aqueles que queiran nova plaza nos cursiños de natación, que agora teñen plazo. Están en plazo agora ata o próximo 29 de maio para aqueles que queiran unha nova plaza ou cambiar de día e de hora nos cursiños de natación na piscina climatizada de Cerceda. Ata o 29 de maio teñen plaza. Poden facelo ali mesmo na piscina climatizada e logo, xa de xeito presencial, teñen que facer ou na sede electrónica a inscripción, a formalización da plaza por rexistro. Aí xa sería ao longo de todo o mes de xuño. Rematamos co tempo. Durante mañán venres agardamos un certo aumento de inestabilidade atmosférica, con unha situación na que teremos algunhas nubes. Serán altas pola mañán, pode medrar nubes de evolución pola tarde nas zonas de montaña, con algún chubasco treboento. En canto ás temperaturas, van a experimentar outro ascenso entre lixeiro a moderado, quedando en valores altos para a época do ano, onde superaremos os 28-30 grados en moitos puntos de Galicia, e os ventos van a soprar frouxos de dirección variable. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Mañá voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.